Buscan un home de 53 anos na cidade da Coruña. Non saben del dende o xoves pasado e o último sinal do seu teléfono móvil localizábao nas inmediacións da Torre de Hércules. A busca coordina a Policía Nacional coa axuda da Policía Local e tamén de Salvamento Marítimo. Boas tardes, luns 2 de marzo comezamos semana no Galicia Noticias coa ollada posta tamén nas estradas con varios accidentes graves dende a fin de semana. O peor de todos, o que deixou un falecido e 3 feridos na autovía A6 en Guitiriz. Un sinistro que causou un fondo pesar no barrio lugués da Milagrosa, de onde eran a vítima mortal, un home de 57 anos, e a súa nai, que está na UCI do Hospital da Coruña. Tamén traemos a portada do Galicia Noticias 2 accidentes máis, esta colisión frontal desta mesma mañá en Tomiño, este outro accidente en Cuntis, unha colisión entre un turismo e un tractor. Unha veciña da zona que ia pola beira vía quedou ferida grave ao ser alcanzada polo coche logo do impacto. O condutor deste vehículo multiplicaba por 8 a taxa de alcohol permitida. O coche intentou rebasala, ela, a nosa veciña, sempre señala de para onde vai, inda que ela teña as súas luces, sempre ca man, indica e todo. O coche quixo rebasala igual, polo que ela nos contou, xa iba bastante rápido o coche, mas o que nos contaban os que estaban aquí, que xa habían visto pasado de velocidade, e xa lle dou por detrás e o coche xa se estampou aquí contra a casa e xa non houbo, de feito o estrondo foi, pero como unha bomba. 2 persoas feridas e unha decena de identificados. Ese é o resultado dunha pelexa multitudinaria registrada en Santiago de Compostela, nunha zona de marcha do Ensanche. A liorta tivo lugar supostamente no interior dun pub. Ningún dos implicados presentou polo de agora denuncia. Ata o lugar desprazouse un amplo dispositivo policial. Na zona, os veciños levan tempo denunciando problemas de inseguridade e tamén de convivencia. Unha gota máis que ven a colmar o vaso da paciencia, non? É un local dos reincidentes, dos que xeneran cantidad de conflictividade. Xa é común que todos estes locais de ocio nocturno temos identificado uns 15 que os vecinos reportan problemas que non só dos propios veciños que viven en riba, sino de toda a rúa, ¿no? Donde se montan sempre cristos, se montan sempre leas dentro dos locais. Hai moita preocupación entre os bateiros da Ría da Arousa, sobre todo nos polígonos máis próximos á desembocadura do río. Segundo explican, o exceso de auga doce matou prácticamente toda a cría. E non só iso, din que o máis grave é que este ano están sacando mexillón morto tamén das cordas de engorde, unha situación que nunca viran ata o de agora. Está todo morto, todo o de tamaño comercial, que está morto de agua dulce, xa se ve que ten a boca aberta e que bota todo o mexillón a carne fora. Hai perda de produción, de kilos de produción e perda económica. Isto ahora volver a levantar e volver a enrollar con cría nova e esperar a que se vai un pouco a ajo dulce e volverlo a facer. E pola contra, ese exceso de auga doce no mar que fai morrer o mexillón é moi beneficioso para a lamprea, que remonta con forza este ano o río Ulla. A suba do caudal despois das borrascas fixo que aumentaran as capturas despois dun comezo de ano moi malo. Escoiten o porqué. Como este ano que é excepcional de corrientes, chega agua dulce prácticamente a Illa da Arousa, a entrada da ría todo, o que lle fai un pouco de guía a lamprea. A lamprea está no mar, esperando a fecha para subir, e cando chega agua dulce moito ao mar, detecta moito mellor a entrada do río. Primeira parada do Galicia Noticias deste luns, na cidade da Coruña. Alí seguen a procura do home de 53 anos do que non se sabe nada dende o xoves pasado. O seu móvil deu sinal por última vez na contorna da Torre de Hércules. Reyes, contanos. Sí, e por iso tratan de localizalo tanto por terra como por mar. Os seus, segundo nos informou a Asociación de Persoas Desaparecidas, creen que puido sufrir un accidente e caer a auga. Neste quinto día consecutivo, no operativo están a participar efectivos da Policía Nacional, dos equipos de desaparecidos e seguridade cidadá. E tamén se lle comunicou a incidencia á Policía Local e a Salvamento Marítimo. Trátase dun home de 53 anos de idade que responde ao nome de José, mide 1,75 m
centímetros e é de complexión normal. Ten os ollos de cor marrón e pelo cano, leva lentes graduadas e está considerado de alta vulnerabilidade. Desde a Asociación de Persoas Desaparecidas en España lanzaron unha alerta e fan un chamamento á poboación. Se alguén ten calquera tipo de información que poida achegar pistas sobre o seu paradoiro, pode poñerse en contacto con SOS Desaparecidos ben a través do teléfono ou escribindo un correo electrónico. As estradas galegas deixaron esta fin de semana un falecido nun accidente de tráfico na autovía A6 o seu paso polo concello lucense de Guitiriz, un sinistro que causou un fondo pesar no barrio lugués da Milagrosa, de onde eran o falecido e a muller ferida grave que foi intervida de urxencia no Hospital da Coruña e permanece ingresada na UCI. Son un home de 57 anos e a súa nai. O accidente consistiu nunha colisión en que se viron implicados en total 3 coches. Os condutores dos outros 2 vehículos sufriron lesións leves. No concello pontevedrés de Tomiño houbo esta mesma mañá outro accidente de tráfico que deixou 2 persoas feridas. Foi á primeira hora, como ven nas imaxes. Bateron frontalmente 2 vehículos despois de que un dos coches invadira o carril contrario por causas que polo momento se descoñecen. A forza do impacto foi tal que desprazou un dos turismos fora da estrada e acabou, como ven aí, nunha leira. Os feridos son os 2 condutores, un é veciño do concello de Tomiño e outro do de Gondomar. Ambos foron trasladados en ambulancia ao Hospital de Vigo, o Álvaro Cunqueiro. Noutro accidente de tráfico en Cuntis, unha muller quedou ferida grave ao ser atropelada na beira rúa por un coche que antes golpeara un tractor. O condutor do vehículo que saiu da vía multiplicaba por 8 a taxa de alcohol permitida. O accidente produciuse no lugar da Anllada, nun treito recto da Nacional 640 limitado a 50. A condutora do tractor regresaba a casa co remolque cargado de herba. Segundo nos contou, ia indicando o xiro á esquerda, pero aínda non iniciara a manobra cando a investiu o coche. O vehículo bateu despois coa casa e levou por diante a muller que estaba na beira rúa. Volvía dunha excursión e acababa de baixar do autobús. Os primeiros en acudirlles foron os donos da casa e o alcalde de Cuntis que circulaba pola zona. O coche intentou rebasala, ela a nosa veciña sempre señala de para onde vai, inda que ela teña as súas luces, sempre ca man, indica e todo. O coche quixo rebasala igual, polo que ela nos contou, xa iba bastante rápido o coche, mas o que nos contaban os que estaban aquí, que xa habían visto pasado de velocidade, e xa lle dou por detrás e o coche xa se estampou aquí contra a casa, xa non hubo, de feito o estrondo foi, pero como unha bomba. Eu xa baixei o máis rápido posible, abrín a peluquería, empecé a sacar as sillas para poderlle socorrer ás persoas, e xa nos encontramos o coche contra a casa, a pobre señora que estaba xa ca súa fractura na perna. Eu viña da estrada, non? E cando cheguei acabábase o impacto naquele mesmo momento. Eu viaxaba coa miña nena e dixen a miña nena chamo ao 061 porque había feridos e nada, bueno, pois poñer un chaveco e poñernos a dirixir o tráfico, non? Mentre non viñeron os servicios de emerxencia, había sido un impacto bastante forte. A muller tivo que ser trasladada ao hospital pola gravidade das lesións que sufriu. Segundo as testemunhas, o condutor do coche, un exxogador de terceira división, presentaba síntomas de embriaguez e mesmo se mostrou agresivo inicialmente. Bastante agresivo con certos compañeiros que había por aquí, bueno, hasta que chegaron os axentes de tráfico non estaba el moi colaborador, por así decirlo. O condutor deu unha taxa de alcohol 8 veces superior á permitida. O accidente reavivou as queixas dos veciños da zona pola perigosidade deste treito. É un tramo que está limitado a 50, non se pasa a 50. Como podes comprobar, temos 2 paradas de peóns, de autobús. Non hai paso de peóns, aquí pásanse a pelota Fomento, tráfico, Fomento. O de onte foi un milagro, porque aquí cada vez que hai un accidente hai morto seguro. Renderon este veciño de Lalín de 51 anos como o presunto autor dun asalto moi violento a unha vivenda. Supostamente este home entrou na casa, ameazou o dono da vivenda cunhas tesoiras e verteu gasolina coa intención de prenderlle lume ao domicilio. A vítima do atraco tivo que refuxiarse nun cuarto. De seguida coñecemos todos os detalles deste suceso en directo, aquí no Galicia Noticias. Na cidade de Pontevedra, 2 detidos en menos dunha semana por incumprir senllas ordes de afastamento. Nun dos casos, houbo tamén unha presunta agresión. A policía local interveu nun domicilio despois de que un home agredira a súa exparella. Comprobaron que levaba unhas semanas residindo coa muller, malia ter prohibido achegarse a menos de 100 metros dela por unha condena previa de violencia de xénero.
Cando o prenderon, o detido lanzou ameazas e intimidacións contra a vítima en presenza dos propios axentes. En Santiago de Compostela esta fin de semana deixou unha nova liorta multitudinaria nun local de ocio nocturno. A pelexa orixinouse no interior dunha discoteca da céntrica rúa Santiago de Chile, no ensanche compostelán, e saldouse con 2 feridos e 10 persoas identificadas pola policía. Os veciños desta zona do ensanche levan xa tempo advertindo da frecuencia deste tipo de altercados. A zona do ensanche de Santiago de Compostela volveu a ser o escenario dunha liorta nun local de ocio nocturno. Ocorreu contra 6 da madrugada do pasado sábado cando ata 10 persoas se viron implicadas nunha pelexa no interior desta discoteca da rúa Santiago de Chile. Por mor do altercado desprazáronse ata o lugar axentes da Policía Local e da Policía Nacional que procederon á identificación dos implicados. Tamén os servizos de urxencias sanitarias que atenderon as 2 persoas que resultaran feridas. Foi no interior do local porque non puderon botalos fora, que senón botábanos fora, como ten pasado máis veces. No? Este tipo de problemas sempre acontecen a partir das 4 da mañán. As 4, 5, 6 da mañán, cando a xente está pasadísima de alcohol e de drogas, xa non distinguen un uniforme dunha farola. Temos visto vídeos onde lle agreden a propia policía. Este tipo de situacións non lle compensa a ninguén, porque ten un custe moi grande, un custe policial, un custe sanitario, un custe de reposición do mobiliario urbano, un custe de limpeza. Este altercado súmase ás constantes liortas que os veciños do ensanche levan xa meses denunciando. Dende a Asociación Veciñal Reigame identificaron ata 15 locais nos que esta sorte de incidencias se deron en máis dunha ocasión. Entre eles atópase a discoteca na que se produciu a pelexa esta fin de semana. A fin de paliar o problema solicitan ás autoridades o adianto da hora de peche do ocio nocturno ás 4 da madrugada. Unha gota máis que ven a colmar o vaso da paciencia, no? É un local dos reincidentes, dos que xeneran cantidade de conflictividade. Nos entendemos, porque así se solucionou en outras cidades, adiantar o horario de peche dos negocios de ocio nocturno en zona residencial un par de horas. O único que pedimos era equipararnos cos cidades máis civilizadas que a nosa, como estamos falando de Lugo, estamos falando de Coruña, estamos falando do País Vasco, que sea a nivel autonómico. Son os reclamos da veciñanza ante o último episodio de violencia nocturna no centro de Santiago, polo que até o momento non trascenderon denuncias ou detencións. Adiantábamos yo hai un pouco, a Garda Civil detivo un veciño de Lalín de 51 anos como presunto autor dun asalto violento a unha vivenda. A vítima tivo que refuxiarse nun cuarto da casa. Alejandro, contanos. Sí, efectivamente, pois os feitos aconteceron o pasado 24 de febreiro cando esta persoa accedeu a esa vivenda empregando unha escaleira e rompendo unha fiestra. Xa no interior a persoa que ali vivía recoñeceu ao presunto atacante e este ameazouno empregando unhas tesoiras. Ante esta situación, como ti ben indicaba Raúl, a víctima tivo que refuxiarse nun cuarto. Neste contexto, pois, o presunto atacante bloqueou o picaporte da porta para que non poidese sair. Malia iso, sí que logrou fuxir e o que se atopou foi a este home, o presunto atacante, rociando gasolina na súa vivenda, marchando e levando consigo 130 euros. Este home xa foi detido, xa pasou a disposición xudicial e tamén xa ingresou en prisión por 3 presuntos delitos. Un de roubo con violencia e intimidación, o segundo de retención ilegal e o terceiro por incendio en grau por incendio. Esta fin de semana houbo un suceso tráxico en Carballo. Morreu un neno atraguado cun caramelo de goma contra as 8:30 da tarde do sábado. O 112 recibiu o aviso, movilizaron a Policía Local, a Garda Civil e equipos sanitarios ata o domicilio. Tentaron reanimar o neno e conseguiron extraer a goma, pero por desgracia non puideron salvalo. O rapaz tiña só 2 anos. Prácticamente intransitable é como se atopa a única estrada que dá acceso á aldea de Valdriz, no concello ourensán de Cualedro. Os veciños queixanse de que hai servizos como de axuda no fogar que deixaron de ir debido ao mal estado da vía. O motivo é o continuo paso de camións de gran tonelaxe que están a retirar a madeira queimada do monte. Son as dificultades que teñen os veciños de Valdriz para entrar ou sair da súa aldea. Isto non hai maneira de para andar. Isto cada día colles máis baches, cada día hai máis, cada día hai máis. Sabes, filingranas por todos os lados. Un veciño aí do pueblo pinchou unhas rodas, xa. Nós de momento non? Nós de momento non. Pero isto sabes a situación. Non se pode salir co coche porque por aí xa vistes vos. E a única salida que temos é a entrada. O pueblo é para todo.
O firme do vial duns 3,5 km de longo prácticamente desapareceu en varios treitos, deixando case incomunicados os veciños. Teño que ir facer curas e agora vou a Xinzo. Temos que ir a Pasos de Tortuga. E se tes unha urgencia, que faz? As ambulancias non veñen, non ven nadie. Que facemos? Se ten que ir a un médico ou algo, que fai? Sale en avión. Porque non hai tienda, non hai nada no pueblo, entonces hai que salir fora. En Valdriz viven unha vintena de veciños, a maior parte xente de idade avanzada que xa comezou a perder servizos por mor do mal estado da estrada. Celsa trasladouse á aldea para cuidar dos seus pais. Que pasa? Que tes que ir a Verín ou tes que ir a Xinzo e telos que deixar solos, porque non tes outra alternativa. Porque a chica que ven a cuidalos dice que mentras este así a carretera, pois ela que se nega a vir porque estropea o coche e que non lle compensa. Vir aquí, porque a mellor son un arreglo, pois, que sei, de 800 euros, ou reventas unha roda, ou incluso tes un accidente. Entonces, pois dice que ela mentras este así a carretera, que non ven. O pan ainda ven. Agora, os outros coches que veñen de os peixes, nada, eso non ven nada xa. Por a pista. Está todo feito, se hai unha urgencia ou qualquer cosa non se está pasado, está todo unha calamidade feito. Toda a pista toda feita. Un vial que estaba en perfectas condicións ata que comezaron a circular por el camións de grande tonelaxe cargados de madeira que están a retirar as árbores queimadas do monte. Hasta 50 camións diarios. 50. De arriba de Vences, de aquí, imposible, é imposible. Viñeron aí atrás e botaron unha grava, pero nada, non vale para nada. Dima, se fora arenilla ou fora, pero que lle botaron uns pedruscos que che estropea os coches todos. E a xente non che ven ao pueblo por eso, porque está intransitable. A chuvia dende do Concello atrasou o arranxo parcial que teñen previsto levar a cabo nos próximos días, pero non poderán acondicionar ben a estrada ata que rematen din de retirar toda a madeira. Pois tamén en Lugo, os veciños da tolda de Meilán levan meses reclamando o arranxo da estrada que dá servizo a numerosas vivendas. O firme está tan deteriorado que os vehículos sofren continuamente desperfectos a pesar das precaucións que toman ao circular por esa estrada. Non é unha vía principal, pero ten moito máis tráfico do que puidera parecer. E baixo hai dúas urbanizacións que por aquí pasan a mellor 300 coches ao día. E empezaron a levantar aí eso que podían arreglar como nada, que era nada, daquela non era nada. Pero deixar no ir, e ben veis agora como está todo. Levan case un ano reclamando que arranxen a estrada. Mire, a primeira vez que, eu creo que desde abril, desde o ano pasado, ou máis. O que pasa que esta temporada tamén anduveron camións da madeira, sacando madeira daqui de abaixo, e tamén, claro, esos camións tamén estropean, pero é que iso xa leva así máis dun ano. Queixanse os veciños de que, a pesar de que circulan xa con cuidado, máis dun sufriu danos nos vehículos. Non se pode meter un. Quedan as rodas aí. Algún deixou as rodas do coche aí, sí. Tronzou nos baches eses. Isto mete medo. Non se pode pasar. Dicen que non la van a vir a arreglar, pero que non dan viu. Eu mandei 5 coasas ao Concello de Vías e Obras e agora por fin veo a Diputación empezar a limpiar todo isto e agora supoño que arreglarán xa. Pois mentres empezan ou non as agardadas obras de arranxo da estrada, os veciños non lles queda outra que continuar circulando cos 5 sentidos para evitar as fochancas. Esta que ven nas imaxes é unha balea bebé que chegou dende mar aberto ata a ría de Santa Cristina, na Coruña. Estaba en moi mal estado, desnutrida e cun cravo na boca. Malia os esforzos dos voluntarios por devolvela a augas profundas, a cría non puido sobrevivir. De seguida coñecemos máis sobre esta historia no Galicia Noticias. O xa icónico ascensor panorámico Halo da cidade de Vigo cumpre 2 anos. Un proxecto que no seu día algúns consideraban faraónico e que triplicou o orzamento inicial, pero que tivo grande aceptación entre a cidadanía. 5.000 persoas o utilizan cada día e vertebrou barrios da cidade que levaban un século illados polas vías do tren e a autoestrada. 1.800.000 persoas usan cada ano o ascensor que xa é unha icona de Vigo. A súa posta en marcha hai 2 anos mellorou a mobilidade entre as zonas alta e baixa da cidade, de García Barbón á estación intermodal de Vial. A verdade que está dando un servicio tremendo. Eu vivo na zona baixa, no Arenal, e lógicamente para acceder aquí ao centro ou a esta zona alta,
veunos de maravilla, eso está claro. Estou contentísima. Era dar unha volta terrible, ahora chegamos enseguida abaixo, a verdad que sí. Estou contenta. Dúas cabinas con capacidade para 17 persoas cada unha que salva un desnivel de máis de 50 metros e utilizan máis de 5.000 persoas ao día. O que a min respecta estou moi contenta, porque non veño moito, pero cada vez que veño, pois adiántase moito. Sí. Perfecto. Yo vengo de la Plaza de España y ya mira, bajo por aquí, voy a García Barbón, Puerta del Sol, bien. Perfecto. A verdade tamén para os meus pais axuda moito, que son maiores, entón teñen que estar aí subindo e bueno, axuda moito. O Halo é xa tamén un dos atractivos turísticos máis fotografados de Vigo. Obra do arquitecto Alexandre Mouriño é ademais unha obra escultórica cunha ponte circular que é un paseo e miradoiro da cidade e da ría de Vigo. A expectación do día da inauguración hai 2 anos foi máxima, pero por riba da dúcia de premios nacionais e internacionais recibidos, os veciños salientan a utilidade do Halo. Es una comodidad, desde que está el halo se utilizará más a menudo, porque si no tienes que meterte una caminata de igual 1 kilómetro, 2, con unas cuestas enormes, así que tarda mucho tiempo. Nestes 2 anos houbo avarías puntuais e os ascensores tampouco foron alleos ao grande apagamento de abril do ano pasado que deixou media dúcia de usuarios encerrados na estrutura. O mosteiro budista do Concello Ourensán de San Amaro encara a etapa final da súa reconstrución. O pasado 27 de febreiro fixo xusto 2 anos do incendio que deixou convertido en cinzas 15 anos de traballos no templo. Agora o seu rexurdimento está máis cerca. Agardan reinauguralo a finais deste próximo mes de xullo. Segundo aniversario daquel lume que levou por diante pois o que era e é o edificio principal deste complexo monástico Chusupsan en San Amaro, en Ourense, fundado por Geshe Tenzin Tandin no ano 2009. E, bueno, o que ardeu foi basicamente todo o edificio principal. Quedaron en pé os muros de pedras 4 menos cuarto, máis ou menos, da tarde. Eu empecé realmente empecé a escoitar o crujido da madeira e automáticamente chegoume o cheiro, non? Empezamos a ver como ardía un dormitorio y teníamos la esperanza, ¿no?, que lleguen los bomberos y poder salvar pues el resto del edificio, pero no fue así. Muy rápido, el fuego se expandió rapidísimo y en menos de, no sé, media hora, 40 minutos, estaba todo ardiendo, ¿no? Hai días que non se esquecen e desde aquel 27 de febreiro de 2024 as monxas Tenzin, Nayún e Palmo tiveron que porse a fronte. Sen o lama presente físicamente, o seu traballo foi fundamental para o rexurdimento do templo. Entonces yo he dicho, ¿cómo quemado? Yo pregunta, monje, 2 monjas, todo bien, no quemado. Ella ha dicho, no quemado, todo bien. Yo con una respiración grande, menos mal. Reconstrucción, como va, poquito duda, pero ver mi ojo real es yo contento. Conseguir las licencias en tiempo récord, ¿no? Ahí ya mi compañera más con este tema y las dos ahí para empujar. Xa nos aprendera ben nos anos previos, non? Entón, afortunadamente, fomos dando os pasiños para ir reconstruindo con todo o apoio de todo o resto de comunidade monástica e non monástica, non? Que forma parte de Chusupsan, os discípulos laicos que nos apoiaron tamén en España, fora de España, cos propios veciños. E a perda do seu mosteiro deixoulles tamén unha gran ensinanza da filosofía budista, o desapego e que nada permanece. Pues pasados esos segundos minutos dijimos, bueno, pues es la realidad, es la impermanencia que siempre hablamos en el budismo, ¿no? Que todo está en constante cambio, incluidos nosotros, nuestro propio cuerpo, y hoy estamos aquí, mañana no. Tocounos, pero a nós non nos pasou nada, entón o resto é o de sempre, é totalmente repoñible todo. Pouco a pouco van recuperando as actividades e xa teñen data para a reinauguración e reapertura do primeiro templo budista en Galicia. Será o vindeiro 31 de xullo cunha xornada de portas abertas. Son moito máis que comercios onde facer as compras do día a día. Falámosles das tendas de barrio, que ofrecen confianza e un trato personalizado, ademais de calidade nos seus produtos. Fronte ás grandes superficies comerciais, unha tenda de barrio constitúe un punto de encontro onde o trato personalizado marca a diferenza. Ademais de produtos de primeira calidade,
Estes locais ofrecenlles aos seus clientes unha atención e unha confianza que fan da compra diaria unha experiencia máis próxima e máis humana. Tes outro tipo de contacto cas persoas cas que tratas, tes outro tipo de comunicación, a xente contache cousas, incluso che pode pedir calquer día un tipo de favor de, oye, podesme prestar, se non teño pago che mañana, ou incluso xente que te chama, faiche o pedido e vencho recoller cando ela pode, porque non ten tanto tempo, e eu creo que sí que o trato ca xente é moi diferente que nos grandes superficies ou supermercados, porque hai outro tipo de confianza. Vale muchísimo. Porque hai moitas veces que non tes gana de ir ou que non por non fazer cola ali tanto nos supers, pois vais a estas tendas porque me queda cerquiña ademais, e teño ali outras 24 horas que son máis caras as cousas, pero moitas veces recurro ali tamén. Se fai máis e mal tempo, como levamos algúns días, pois aproveito as tendas. Eu prefiero-as. A froita, as verduras ou o pan son produtos de primeira necesidade que non poden faltar nas tendas de barrio. Ademais, neste tipo de comercios, adoitan apostar pola produción local e de temporada. Ofrecemos froita, verdura, e sobre todo a xente o que máis prefire é todo máis ben produto de cercanía, produto nacional, é o que máis che solicitan e o que máis che están pedindo actualmente, vamos. Temos un pouco de todo, de droguería, de fruta, logo de pastas, de refrescos, de empanadas, etc. Sí, un pouquiño de todo vai se uno arreglando. Algúnas tendas de barrio acaban de abrir as súas portas este mesmo ano, mentres que outras levan xa máis de medio século dando un servizo que non ten prezo. Estamos a un mes da Semana Santa e imos coñecer agora as previsións tanto de viaxes como de visitantes a Galicia. Queda xa menos dun mes para a Semana Santa e as previsións son ben distintas entre os que marchan de vacacións e os que veñen pasaras á nosa comunidade. Os galegos apostamos nestas datas por destinos de sol e tamén por cidades europeas con voos directos. Temos dende Galicia voos exclusivos e directos a distintos destinos, Estambul, Berlín, Marrocos, Londres, e despois, sobre todo, tamén a xente que busca un pouquiño despois do inverno, sol e playa, non? Para as vacacións de Semana Santa somos bastante previsores en xeral e reservamos con bastante antelación. Antes de Semana Santa eran estas fechas importantes para reservar, está casi todo xa cheo, non? Igual pasa co verán. Antes esperaba maio, xuño e agora a xente en gran medida xa ten a venta resuelta. Non son tan previsores os turistas que se achegan a Galicia en Semana Santa, un tipo de visitante que ven en coche e que aproveita os días festivos. Que veñen moitos en coche, porque tamén hai que ter en conta que as comunicacións que temos ahora mesmo con Santiago e o resto de España pois son moi limitadas. O tren está como está, e a Ryanair marchouse, que era o puente que máis nos traía clientes a todos, e os precios desorbitados. Todo iso influye moitísimo. No sector hostaleiro son bastante pesimistas de momento. Nunha cidade como Santiago aseguran que veñen duns meses cun índice de ocupación moi baixo e polo de agora as reservas son escasas. Estamos, xa digo, pasando uns meses moi duros de moi baixa ocupación con respecto a anos anteriores. Entón vamos a esperar un momento, vamos a ser previsores en non adiantar, non? Pero a xente que ven é máis nacional e que ven en coche debido á carestía e á falta de comunicación co resto da península. Tradicionalmente as vacacións de Semana Santa moven moita xente que se despraza aproveitando que non hai actividade lectiva e os días festivos. Así que os que poden ser previsores xa teñen programadas as vacacións e seguro que o pensamento nos días de descanso que xa veñen de camiño. Esta mañá os biólogos da Coordinadora pro Estudo dos Mamíferos Mariños analizaron os restos do bebé balea que apareceu nunha praia de Oleiros. A cría chegou moribunda á costa, decidiron sacrificala ali mesmo porque non ia sobrevivir. 209. Pouco pasaba dos 200 kilos este cachorro de balea alibranca. Segundo os biólogos do CEMA, debería pesar case 500. Estaba desnutrida e confirmaron así que non ia sobrevivir. Chegaron á conclusión de que o animal era realmente unha balea e que estaba nunhas condicións sanitarias bastante complicadas. Eles valoraron co criterio técnico que teñen que non tiña viabilidade e co cal ao final o que se fixo foi unha eutanasia. Calculan que tería uns 3 ou 4 meses de idade, aínda mamaba e chegou á praia de Santa Cristina en Oleiros sen forzas e desnutrida. Pouco se podía facer. Mais o animal traía un cabo na boca
que lle quitaron eles nun principio, quedaron moi contentos porque obviamente parecía como que xa todo estaba solucionado e se podía liberar, pero bueno, nos lle dixemos que en esa situación que non se podía liberar o animal, non? Esta é unha situación complexa porque non todo o mundo o entende facilmente e a única forma de solucionar este caso é pois darlle o final máis humanitario, non? Esta mañá Mónica e Álvaro, dos biólogos máis novos da Coordinadora pro Estudo de Mamíferos Mariños, facían as medidas e a inspección inicial dos restos do cachorro antes de comezar coa necropsia. A través dela poderían saber como é posible que unha cría que aínda mamaba se afastase da súa nai, pero tamén desbotarán así posibles riscos sanitarios. E vamos a recoller mostras de todos os órganos, ver macroscópicamente o que poidamos ver e recoller mostras para facer análisis histopatolóxicos e distintos tipos. O mellor vemos e non vemos aparentemente nada, o sea, hai veces que pasa eso, entonces necesitamos ese tipo de analíticas para desvelar, un pouco reconstruir que é o que lle puido pasar. A balea alibranca é moi común nas nosas costas, non está en perigo de extinción ni moito menos, pero é moi pouco habitual que unha cría de tan só 3 meses lle suceda isto. As bateas da Ría da Arousa están vendo comprometida a colleita deste ano e veremos a do que ven. Hoxe acompañámolos para comprobar o estado do mexillón e preocupa a Esther. Hai moita preocupación entre os bateiros da ría, sobre todo os dos polígonos máis próximos á desembocadura do río. O exceso de auga doce matou prácticamente toda a cría, haberá que repoñela, pero o máis grave é que este ano están sacando tamén mexillón morto das cordas de engorde, unha situación din que nunca viran ata agora. Está todo morto, verdad? Todo morto, todo o marisco grande está morto. De moitos metros, 3, 4 metros para baixo. Xa se ve que ten a boca aberta e que bota todo o mexillón a carne fora. Está todo morto. É así case cada corda que levantan neste polígono entre Boiro e Vilagarcía. Os mexillóns que xa estaban para vender morreron polo exceso de auga doce e temen polos que aínda sobreviven. Que están débiles e desploma co agua dulce, máis cos temporales desploma. É moi serio porque levanos ao pan de comer. Ese auga doce matou os adultos, nin falar xa da desfeita que fixo coa cría. Xa vedes como cae, está toda morta. Isto está todo morto. Nada. Isto agora volverá a levantar e volverá a enrollar con cría nova e esperar a que se vai un pouco a agua dulce e volverlo a facer. Toca duplicar traballo e gasto para repoñela e iso se pode porque din que tampouco hai cría nas pedras. Sen cría e cos adultos morrendo, dase a tormenta perfecta. No 2006 chegou a haber 5 metros de agua dulce, pero no tema no 2006 si se pudo repoñer a cría, que sí que había cría para repoñer. Tiñamos toda a costa tamén para poder conseguir a cría e agora non. Preocúpalles que a falta de cría comprometa a campaña do ano que ven. A deste xa a prevén desastrosa na Arousa. Hai perda de produción, de kilos de produción e perda económica, porque a parte de arriba da corda é a flor, é o que te axuda a que teña un pouco mellor tamaño e un pouco mellor en carne. Eses 3 ou 4 primeiros metros afectados das cordas tamén son en cantidade unha perda significativa. Calculan que nestas bateas puido morrer xa o 40% da produción. A Lamprea remonta de novo con forza ao río Ulla. A suba do caudal despois das borrascas fixo que aumentaran as capturas despois dun comezo de ano moi malo, Iria. Si, o exceso de auga doce das borrascas veulle moi mal o marisqueo, pero veulle ben os pescadores de Lamprea, que nos din que despois dun comenzo de ano moi malo, agora co aumento de caudal en ríos como este, como o río Ulla, están notando que están a pescar moitas máis lampreas. E con este aumento nas capturas comezan tamén a baixar os prezos, que estaban en cifras astronómicas debido á escaseza. Este ano apareceu, este ano está salindo algunha lamprea. Si levábamos 4 anos que non había lamprea, pero este ano anímanos, sí. E agora de repente pois apareceu aquí, apareceu no Miño, apareceu en Francia, todos os ríos. Sí, a ver moita abundancia de agua, beneficio ao final para isto. A suba do Ulla subiu tamén o ánimo dos baleiros. Despois dun comezo de ano desastroso, parados polas fortes correntes e os temporais, as lampreas volven caer nas nasas.
Pois esta semana empezou a entrar algún e peixe bo. A comparar con os 3 anos que levábamos malos, estáse presentando a campaña ben agora. Empezamos ahora a segunda quincena de febreiro pescando ben, pero tamén rompendo moito aparello, que leva moitísima forza de agua ao río. O exceso de auga doce das borrascas que tanto marisco matou na ría serviu de guía para que as lampreas remontaran o río. A lamprea está no mar, esperando a fecha para subir, e cando chega agua dulce moito ao mar, detecta moito mellor a entrada dos ríos. Topan antes os ríos e remontan antes, e entran máis peixe. O peixe que se está collendo é peixe bo, peixe lamprea de 1,5 kg, lamprea grande. E agora que hai máis oferta, comezan a baixar os prezos. Estamos falando de 80 euros máis ou menos a grande, 50 a mediana. Iso é como estou vendendo, non sei os compañeros a como venden, pero estuveron ao principio a 100, 120 e así. O 90% vai para restaurante, o que era grande, casi todo vai para restaurante. Un manxar que non entra polo ollo, pero sí por un sabor único que aquí animan a probar, aproveitando que a temporada non remata ata o mes de abril. Que a xente se anima a comela, polo menos que hai lamprea boa.